Boas tardes, hoxe temos con nós a Víctor Gallego e a Jacobo Otero, dúas das persoas que están moi implicadas nesta nova aventura da obra do Meco, así que, sen máis dilación, imos facerlles unhas cantas preguntas. Que visión queres transmitir con esta obra do Meco? A ver, a visión da obra do Meco xa ten ela desde que se escribeu, que é criticar o abuso e que a xustiza podese tomar pola man dos oprimidos. Nos único que fixemos foi liberar o texto da censura na que foi composto no seu momento. Como se chegou a noticia de que ibas participar nunha obra tan importante como na do Meco? Bueno, iso é unha boa pregunta. Como foi, Jacobo? Pois, de casualidade, como chegan todas as cousas. Falaba con Ouviña, neste caso, que me dixo de poñerse en contacto con Jacobo, e a partir de aí, pois, xa todo foi funcionando por si solo, non? Xa foi, Sí. nos bares e las altas horas sempre acaban de facer o resto. Como foi o proceso de levar esta historia ao escenario? Pois é un proceso moi complexo porque hai que artellar un montón de oficios, decorado, vestuario, dramaturxía, toda a parte da estética e do vídeo, que é o que estamos vendo hoxe. O sea, é moi complexo chegar a empastalo. De feito, hoxe será a primeira vez que fagamos, a unha semana antes do estreno, empezaremos a traballar coa banda para ver como queda o montaxe real. Pero o máis complexo foi a parte que tiñamos iniciada anterior, que é o estudio histórico de o que é o Meco, do que foi obra de teatro, do que implica isto dentro do noso ADN como grovenses. Eso foi moito máis complexo de facer toda que é a adaptación do texto, porque é un texto que no Grove pois está reverenciado, entón modificar algo que é casi como sagrado hai que facelo con moitísimo respeto e con moitísima cautela. Entón, ese proceso involucrou moita xente, quen fixo a traducción, nos que fixemos a adaptación, falar con distintos historiadores entendidos do tema, e unha das cousas que máis nos axudou foi conocer o autor, a Francisco Franco Calvete. Hai unha persona que ten escrito sobre el, sobre a súa vivencia, e nos abreu un pouco a mente de o que tuvo que sufrir e todas as penalidades que tuvo que pasar para escribir a obra. Iso nos axudou moito a ser máis valientes, se cabe, para facer a adaptación. Sentiches e sintes moita presión ao asumir un papel tan importante? A ver, importante non sei se é a palabra, pero é un papel que, desde logo, existiu, existe e, por desgracia, existirá. Entonces, neste caso, representar na miña pel o que significa ser unha persoa da que ti mismo non queres ser nin parecerte é unha responsabilidade e é un reto porque é alexarte completamente dos valores que eu teño como persona. Entonces, é un reto, é importante porque ao final dá esa curiosidade nesta obra e con este personaxe e con esta obra é que o Meco, que é o malo, é o que fai tamén que sea o xentilicio da xente do Grove. Entón, a responsabilidade de ser o Meco. E despois que isto ten unha trayectoria, ten unha sensibilidade no pueblo que, claro, é un personaxe importante dentro da obra, non é para nada o principal, porque esta é unha obra coral, hai moitos personaxes que teñen importancia ao largo de toda a trama, pero o Meco é o que realmente lle dá nome á lenda. Entonces, pode ser un plus, podría, pero máis que a responsabilidade do papel é a responsabilidade do que significa a obra do Meco no Grove. Facendo de calquera outro dos personaxes, eu penso que sentiría a mesma presión, porque, como dir Jacobo, é unha obra que significa moito. Entonces, facela ben, o propio Jacobo xa ten falado e dito noutras entrevistas, en Xebre tardou 30 anos en facer esta obra, porque non é fácil enfrentarse a unha das obras, a obra icónica do Grove. Elementos claves nesta montaxe. Vale, esta é unha montaxe na que, como se ten que combinar a música,
o teatro, o vídeo, pois esos tres elementos creo que son claves e que teñen que empastar moi ben. Ese traballo de que empasten é un traballo de moito ensayo, un traballo de sentarse diante dun folio, empezar a escribir e ver cales son as partes nas que poden dar problemas e poden chirriar, porque ten que ser un continuo. A xente cando está sentado non ten que ver un espectáculo de variedades, ten que ver unha obra, un montaxe único. Entón ten que ver que o montaxe sea redondo, desde a parte teatral, desde a parte artística de escenario, desde a parte visual que sería o decorado, da parte musical, e os actores a hora de actuar teñen que estar totalmente inmersos nun mismo montaxe. Iso é fundamental. Entonces aquí, a parte da parte de dirección, de actores, de como teñen que interpretar o seu personaxe, que teñen que intentar expresar, etc. etc. Aquí tamén hai un traballo de coordinación moi importante, tanto case como o de director de actores. Que para ti é o máis difícil de interpretar a túa personaxe? Entender a Jacobo. Mellor é a parte máis complicada do personaje. No, mira, neste caso non é a parte máis importante, pero si é a parte que máis me axudou no reto de cantar. O meu personaje é un personaje malo, é o malo da historia. Falaba con Laura, a profesora de canto que tuvemos, que non é profesora de canto, é a nosa coach de canto, que a min facilítame que o ser, non son cantante, non canto ben, e era un reto a parte musical, pero ser un personaje que é malo de por sí, leválo a que non sea un perfil Disney, axudoume. Entonces, de das cousas que máis me costaron, despois irme a parte mala do personaje, si que non foi sinxelo, pero tampouco foi unha cousa difícil con Jacobo. Entonces, eu creo que a parte máis complexa foi levar a música. Miente. La parte máis complicada é quitarlle o rol de presentador. Ele está acostumbrado a presentar e a falar en público, que é onde ele se sinte cómodo, porque é o seu oficio, e quitalos daí é complicado, porque se sume a un rol que nun principio non é o máis cómodo. Entón, claro, ti te agarras, como todo o mundo se agarra no que é máis cómodo, no que te sintes seguro. Entón, quitarlle esa parte de presentador é máis complicado, pero bueno, de maravilla, encantados. Como naceu a idea de colaborar coa banda de música nesta obra? Pois mira, conteino xa nos en cantas entrevistas. Nós é unha obra que estábamos montando, fixemos un parón para facer Os vellos non deben namorarse e tamén probar o tema dos vídeos que vamos a utilizar nesta obra, porque a dos vellos non deben namorarse en comparación con isto é moito máis sinxelo. Entón, queríamos probar certos elementos nunha obra que podía ser moito máis sinxela para enfrentar a isto. De feito, ibase facer coas 5 onzocas. Pero un día chamounos Carlos Oubiña a través de Víctor e máis de Carlos Besada, e tuvemos unha xuntanza e fueron los astros que dicir, bueno, pues este momento tuvemos que apartar as 5 zocas pa un lado, que de feito participan, gracias a Dios, que lle dan un plus á obra, e empezamos todas as xuntanzas para ver como nos podíamos organizar. E isto xa foi antes do verán do 2025, porque a obra era para facela en decembro do 2025. Como estás preparando este papel para que saia todo perfecto? Non lo digas. No, verdad, foi peor como preparei o de os vellos, que me tiña que meter nun perfil bastante máis difícil, moito máis complicado. Horas. Isto sí que a xente que ensaya con nós sabe que isto son horas, non son as horas que pasamos diante de videochamada, nin nos ensayos que pudemos facer en presencial, cando estás ti solo. O sea, de feito, esta pregunta quedaría genial se ya faz a miña muller e lle dis como fai Víctor o personaje, molestando, porque son horas e horas e despois ensayos cos compañeiros e en presencial. Levamos de dicembro, o sea, vai para casi 5 meses de ensayos, un grupo amateur, un grupo profesional en 2 meses xa ten feito,
Pero nos, Tamén claro, están 8 horas e só traballan en eso. Exactamente. O sea, nos ao final... Pero nós temos que botarlle moitas horas e moito tempo. De feito, estuvemos ensaiando, menos os xoves, todos os días da semana. É complicado sincronizar o ritmo teatral co ritmo musical? Pois non sei. Hasta que non teñamos hoxe o ensaio, pero eu creo que Víctor, o director da banda, creo que ten moi claro como é a obra. De feito, nas partituras ten o desarrollo do que é a parte teatral. Creo que o ten bastante claro. Entonces, creo que non vamos a ter ningún problema. De feito, hoxe vamos a facer e creo que nos vamos a entender perfectamente. Como se sente ver que a banda tamén participa nos movimentos da obra? Pois a verdade é que cómodo. Cómodo porque onte que foi a primeira vez na Entronte que cantei personalmente con eles, é cómodo, porque é un colchón. O sea, por exemplo, nos en riba do escenario sempre o colchón que tes é o compañeiro. Se te quedas sin textos, tiras para diante, é o compañeiro que che axuda. E neste caso, se te quedas sin voz, o que tira para diante é a banda. Entonces, é un colchón. Eu diría que é un colchón de sostén. Entonces, tamén axuda que dentro dos nervios que poidamos chegar a ter o día do estreno, que estén eles aí é unha tranquilidade. Crees que esta colaboración abre portas a novos formatos no futuro? Por suposto, eu teño claro que o grupo de teatro en Xebre, sobre todo a parte femenina, quere facer un musical, quere facer un musical, quere facer un musical. Creo que isto lle vai saber a pouco, o sea que eu creo que podemos chegar a término. Dentro dos ensaios, como ves a unión entre a banda de música en Xebre? Ben, super ben. O sea, os ensaios, si é certo que levamos poucos, pero moi ben. O sea, moi dinámico, moi fluido e moito respeto. Ao final é tamén unha das cousas que se buscan, porque somos dous oficios, se lle pode chamar oficio, pero somos dúas artes complementarias, pero que non teñen nada que ver unha coa outra. Houbo cambios importantes dende a idea inicial ata o resultado final? Define idea inicial. Porque se a idea inicial é a obra de Francisco Franco Calvete, pois no que é no texto modificouse casi 80%. Eliminouse casi un tercio. Entonces, a idea inicial, sí. Da idea inicial que nós tiñamos no 2023, no, casi é exactamente a réplica da idea que tiñamos fai 3 anos, cando quixemos poñela en funcionamento. De feito, foi unha das cousas que puxemos en riba da mesa cando tuvamos aquela reunión con los Carlos, que foi, se en Xebre ten libertad creativa a hora de facer a montaxe, tiramos para diante porque nós xa tiñamos unha idea clara para realizar. Se non temos que plantearnos que vamos a facer, non? Porque se tiñamos claro que eu quería facer o que estamos facendo agora. Por complementar o que di Jacobo, que se está facendo ahora é darlle levantar ese velo que había sobre a obra que escribiu Francisco Franco Calvete. Tal vez o que nos falamos moitas veces é que se está facendo a obra que quixese haber escrito Francisco Franco Calvete, que é a originaria do padre Sarmiento, donde os roles femeninos son pilares básicos desta obra, e cambia por completo a concepción da xente que podía haber visto ou que pudo haber visto a obra de teatro de Francisco Franco Calvete. Vai cambiar por completo a que vai haber agora coa adaptación teatral de Xebre. Pero si mantúvose en todo momento a estrutura original, para que a xente que a vira fai anos non notara que está vendo unha obra totalmente distinta, non? O que é o esqueleto sigue sendo o mesmo. O que se modificou foi todo contido, pero o esqueleto non. De feito, unha das cousas que decidimos non tocar foron as cancións, salvo traducilas ao galego. Pero salvo eso non queríamos tocalas nada, porque para que a obra tuvera sentido para toda aquela xente que conocía a obra. En algún momento dos ensayos pensaches, isto vai me quedar moi grande? A ver, non sei se esa é a palabra. Si é certo que sempre está o run de
menudo barco acabamos de coller. Tamén é certo que cando te pos cun barco destas dimensións, onde está a obra de teatro, onde está a música, onde se está gravando un documental en paralelo á propia obra de teatro. Como xa te embarcas, xa non chegas a ver a percepción nunca de onde te meteste. Si é certo que por momentos dis, como non salga, como teño na cabeza, na miña parte, na parte do documental de que se está facendo en paralelo e da parte que lle toca o meu personaxe. E despois de toda a parte que se está facendo por detrás e con obra de teatro que, neste caso, que decía Jacobo, non ser profesionales, non só estar en riba do escenario, estar en riba do escenario, estar nas partes que hai que ver como nos gestionamos para a produción de que día se ensaya con un con outro. Entonces, grande, a palabra grande, sí, cando ves a dimensión, pero non grande a hora de abordalo. En Sebre, bueno, nós ahora facemos 33 anos, non? En Sebre ten un defecto, ten moitas virtudes, pero só ten un defecto, que todo aquello que parece que nos vai quedar grande sempre vamos a por ello. A veces salenos ben e outras veces nos sale mal. Unha vez que nos saleu moi mal foi a vez que fixemos a obra de teatro de a Pousadeira na Torre de Escuredo. Era un proxecto moi grande e nos salió mal. Non pasa nada, pero de 30 e pico de obras de teatro que salira unha así, desastre, non é un mal, é asumible. É asumible, non, está non. Pero me refiro a maldición xa se cebou en nós. Sí. O que pasa é que a nós o que nos gusta é retos que consideramos que nos quedan grandes. Esa es la putada e moriremos haciéndolas, Que che ensinou este proxecto como director? A ter moita paciencia. Moita. O sea, unha paciencia infinita. Con actores, sobre todo na parte de que é a xestión de tantos oficios, comulgar coa banda, chegar a acordos constantemente. Cando era de Enxebre solo, ti tiras pa diante e non lle tes que dar explicacións a nadie. No momento que son dous colectivos que están traballando a par, tens que chegar a acordos con uns e con outros, non? Entón, todo isto son elementos que tens que ter en conta e que antes non tiñas que telos. Iso tamén é un aprendizaxe. Convencer a xente de vir a ver a obra do Meco cunha sola frase case. Dalle. Así en frío. Se é xente do Grove, é fácil, o sea, teñen que vir porque teñen que ver cal era a realidade da historia que quixo contar Francisco Franco Calvete. Se é unha persona que non conozca a historia ni nada, pois que é unha obra moi parecida a un espectáculo de zarzuela, que non é tan habitual nos escenarios galegos. Entonces, bueno, pois, que va a haber música, que va a haber vídeo, que está casi menos bailar, que casi o conseguimos, pero non chegamos a tempo, casi entran todas as artes escénicas e musicais. Claro, eu diría simplemente que veñan porque é unha experiencia 360, é casi desas cousas que se deberían de poñer nas actividades de a visitar o Grove, porque está o teatro, está a música, hai unha exposición na galería, hai un documental, hai toda unha serie de actos ao redor da figura do Meco que o que se lle teño que decir a alguén que veña é 20. 360, es como ir al CAR, pero versión 360 cultural. Significa que empezas aquí e volves a punto de partida. Claro, o sea, pero pasaste por todo. Que pasaste por todo, 360 grados, e aquí temos, o sea, es como 180 miraríamos pa salida. Despois de ver esta obra, vaiche cambiar a vida. Bueno, non volves a ser a mesma sería tan pretencioso. Nin pa ben, nin pa mal. De feito, se non che gusta, non volves ao teatro máis. Se che gusta, sí, pero se non... Vamos a decir que vai a gustaro. Bueno, nos estamos facendo para que guste. A ti, eu non. Mi personaje, para que non guste. Pero ten que gustar como malo. Como personaxe malo ten que gustar. Que non ten que gustar. Bueno, pois moitas gracias e ata aquí a nosa entrevista.